E hoxe falamos de rock and roll, bueno, por última vez na tempada, esperando que despois do verán, a partir de setembro, de novo coa nosa terraza que volve logo dun parón terapéutico para que descansemos todos e todas, pois logo esperamos en setembro, en outono, contar de novo con Fernando Tanxencia San Pedro e a súa sabiduría e coñecemento musicais para que nos asesore cada fin de semana sobre aqueles concertos que nos poden facer máis ilusión e nos poden encher máis o alma melómana. Que tal, Fernando? Me bos días. Moi bo día. O sea, eso quere decir que me renovades contrato. Si ti queres, por suposto, tens que aceptar as condicións leoninas. Non sei. Teño ofertas de outros equipos, Bueno, pois a ver, haberá que, non sei, buscarte, pagarte o piso, algún chalé na xerra, algo haberá que... Algunha prima, haberá que pagarte algunha prima. Vai ser unha negociación dura todo o verán, pero... mira que eso me pasa por ter unha cláusula de rescisión baixa. Dende a directiva confiamos en o teu apego ao clube e que renovarás connosco. Bueno, pero non sei se gañaremos máis títulos ou seguiremos como estamos. Ao mellor gañamos algún máis, xa veremos, pero depende un pouco, depende porque o proxecto o vamos centrar en ti, alrededor de ti, e logo faremos outras fichaxes. Xa me estades metendo presión, Claro, claro. Uf, non sei, bueno, o noso público xa haberá tempo para negociar. O noso público, se queren, pois presionenllo e poden vostedes chamar e dicir a súa opinión sobre Fernando San Pedro, a súa boa opinión, que estamos seguros que van a ser todas boas, todos co chanzo para arriba, todos así co chanciño para arriba, seguro. I like, me gusta, góstame, así que estamos seguros porque a nós nos gusta. Por eso está aquí todos os xoves falándonos no nome do rock and roll. Na derradeira sesión desta tempada de hoxe, imagino que ao mellor hai máis cousas, que me decías, hai máis cousas que o Resurrection, pero tamén conta, non? Sí, sí, por suposto, estamos na semana grande, non, do festival máis grande xunto co Son do Camiño que temos en Galicia a día de hoxe. Empezou onte, xa de feito, co día máis interesante para o meu gusto dos 4 días, onte mércores ata sábado, pois o día máis interesante para o meu gusto foi onte, con Judas Priest de cabeza de cartel, e bueno, o resto de bandas, pois bandas pequenas, pero interesantes, pois como os que se volveron virales agora nestes últimos meses, despois de máis de 50 anos de trayectoria, que chega unha merecida, pero curiosa fama a Pentagram, banda norteamericana, que nunca se comeu un colín, pero que se fixo viral igual hasta o biches ti tamén, polo meme dun cantante así bello, con melena blanca, un bigote e con cara de poseído. Un meme que anduvo por todo internet, e anda todavía por internet, non? De feito, pois onte Pentagram actuaban no escenario máis pequeno dos 4 que ten o Resu, e se quedou pequeno, valga a redundancia, batió todos os récords de asistencia, non cabía xente nese pequeno escenario, non? O que teñen as redes sociais é o seu poder, non? Claro. E bueno, pois despois de o seu cantante Bobby Ingram, pois Bobby Ingram, dixen, ese é o de Molly Hatchet, Bobby Liebling, pois está gozando, xa digo, dende o ano 70, unha vida destas de película, hai incluso un documental sobre a súa figura, que vos recomendo, porque vos ides divertir e apenar á vez un pouco, que se chama Last Days Here, sobre como este home, pois, para salir das drogas, viviu no sótano da casa da súa nai, pois, durante varios anos, non? Para intentar desintoxicar, ainda así non o conseguía. Vaya. Que tristeza, non? Sí, é toda unha historia de película, nunca mellor dito, pero bueno, é un documental que xa digo, é unha especie de comedia dramática que bueno, en fin, hai que verlo para creerlo. Bueno, pois Pentagram eran outro dos actos grandes de onte, estaba tamén unha das últimas revelacións, os australianos de Saddle River Band. Bueno, xa digo, po meu gusto o día máis interesante, pero todavía hai 3 días por diante.
no que temos como cabeza de cartel a Korn, Falling in Reverse, unha das bandas de moda dentro do así chamado metal, que de metal teñen moi pouco, pero bueno, eso xa cuestión de gustos. Bueno, é unha banda sobre todo pa xente nova, non? E non todo vai ser música para vellos, carai. Evidentemente. Slipknot, que xa son casi residentes, regresan de novo. Bueno, pois o 20 aniversario do Reaction Fest, que batindo récords de asistencia, pese a ese absurdo boicot que se lanzou pola rede, porque pertence a un fondo que tamén invirte en Israel, bueno, cousas que non teñen nada que ver coa música, que se deben manter ao marxe. Mira, curiosamente, tanto boicot, tanto chamamento a boicotear ese, tanto Son do Camiño, como o Resurrection, como o Viña Rock, como moitos outros festivales ao longo da península que pertenecen a ese fondo internacional, pois bueno, ao final están batindo récords de asistencia, así que unha vez máis é o perfecto exemplo de que toda publicidade, non existe a publicidade mala. Sempre que se falen de un, aínda que sexa mal, é publicidade positiva. Ia dicir eu ese aforismo, non? Que falen de min aínda que sexa mal. Exacto, eu sempre o cambio, digo, que falen de min, aínda que sexa ben. Sí, moitísimo mellor, evidentemente. Bueno, o Resurrection que centran, pero que non acapara de todo, non? Porque decías que hai propostas moi interesantes esta fin de semana. Pois sí, para todos aqueles que non lles apeteza pegarse un viaxeciño hasta Viveiro e sumerxirse no Marimán nun mega festival, pois temos opcións. Ademais, mira, me vou estender, xa que non temos xa programa a semana que ven, voume estender así rapidiño, sin enrollarme moito con cada cousa, ata o sábado que ven. Pensei que me ibas a decir ata o mes de agosto para cubrir todo o oco, non? Bueno, podo facelo, Podo facelo, pero bueno, xa se nos olvidarían os nosos ointes. A verdade é que sí, seguro. Bueno, pero mira, arrancamos hoxe, por exemplo, na capital, en Compostela. Na Sala Capitol, pois temos o regreso, por terceira vez, a Galicia, de Nicky Gil, unha cantante de color, todo un torbellino escénico, pois unha cantante desas que podemos decir que aglutina o millor de Aretha Franklin, Tina Turner, dándolles un toque máis roqueiro, non? Ela xa é unha bella coñecida, bueno, de bella non ten nada, pero xa podemos disfrutar outras veces, e bueno, pois é toda unha garantía escénica, soul, blues, rock, pero con moita garra, con moita atitude, e bueno, ela, xa digo, é todo un torbellino en escena. Pois, para comparala con eso, con alguén, como decía, pois sin chegar a esos extremos, porque Tina Turner solo hai unha, non? Pero bueno, si vos gusta Tina Turner, eu vos recomendo que vayades a botarlle unha ollada a Nicky Gil, porque quen sabe si co tempo pois chegará a ser tan grande como Tina. Por que non? Que o pode lograr perfectamente. Si hai unha herdeira a día de hoxe de Tina Turner, eu diría que é Nicky Gil. Así que hoxe poderemos comprobarlo de novo en Compostela, na Sala Capitol. Na Sala Capitol, que está na capital. Efectivamente. Ademais no centro da cidade. En pleno corazón. Sí, ao lado da Alameda e da Plaza Roxa, o sea que non ten perda, 5 minutiños da estación de tren, non ten perda. Bueno, pois eso sí para hoxe, porque para mañá descansamos, nos quedamos en Coruña, e incluso podemos facer doblete, mira ti. Entón non vamos descansar moito. Se facemos doblete mañá xa non descansamos, entón. Claro que non, xa descansaremos cando estemos mortos. Eso. Entón sí que xa descansamos de todo.
non sei se en paz ou non, pero descansaremos. Home, co sorriso supoño na boca despois de ir un bo concerto, espero. Xa, sí, a ver, é que un concerto é vida, non? Xa te recarga as pilas, a enerxía, é como poñer o móvil a cargar. Bueno, pois isto é o mismo. Nos imos a recargar a nosa batería asistindo a un concerto. Mañá podemos ir a dous, mira, en vez de un. Vos conto a logística, sinxela. Ás 9 da noite está previsto que arranquen no Playa Clube Dead Kennedys, a banda que, bueno, inexplicablemente non sei por que non a colleron para o Resurrection Fest, porque encaixa a perfección. Son uns clásicos da primeira hornada de bandas punk, o sea, contemporáneos dos Sex Pistols, o que pasa que na súa versión norteamericana, liderados en aquel momento por Yellow Biafra, todo unha personaxe, non? Que tamén xa tocou por Galicia varias veces, pero agora esta encarnación dos Dead Kennedys xa non conta con dos 4 membros originales, 2 xa non están. Yellow Biafra, porque emprendeu carreira en solitario, xa fai bastantes anos, e o batería D.H. Peligro, porque faleceu fai 3-4 anos. Pero si siguen o baixista e o guitarrista original, Israel Ray, e xunto con outros dos músicos, pois son a formación que poderemos ver mañá venres no Playa Club a partir das 9 da noite. Bueno, non, xa digo, poderían estar perfectamente no Resurrection Fest, pero por esos imponderables, pois ao final non están en Viveiro, están no Playa Club. Así que aproveitemos a ocasión para ver unha das bandas lexendarias, xa digo, da primeira hornada do punk americano, non? Con clásicos como Nazi Punks, Fuck Off, bueno, pois, además o seu símbolo, o logo da banda é super coñecido. Mira, me está vindo á mente que, sin ir máis lonxe, na serie de TV, da Doom Patrol, non? Que foron 4 tempadas, pois o personaxe que encarnaba Brendan Fraser, o robot, ese humano robot, non? Pois levaba moi a menudo, sempre levaba camisetas de bandas de punk rock, non? Quizá que máis levaba era unha co logo clásico dos Dead Kennedys, non? Que seguro que se o vedes, pois o recoñecedes por aí, porque é que podemos decir que son o equivalente norteamericano aos Sex Pistols. Así que, pois, aínda que sexa solo a mitade da banda original, pois 50 anos despois, casi, que en 2025 podamos pegar botes e saltar coreando eses signos do seu primeiro álbum, pois non deixa de ser un motivo de celebración, non? E nada máis acabe, porque tocarán unha horiña, máis ou menos, acabarán ás 10 e pico da noite, pegamos unha carreira, nos achegamos ata a Sala Filomatic, porque ali podemos disfrutar dunha banda de máis coruñesa, bastante prometedora. Eu ainda non tiven a oportunidade de vela, e estou desexando, pois mañán vai ser o día, que se chaman Bad Whiskey, formada por, bueno, vellos coñecidos, non, da estea local, pois o batería Óscar Caramés, por exemplo, coñecido sobre todo pois por Ultracuerpos, non? Sin ir máis lonxe, o cantante Rodri tamén contemporáneo de Óscar, recentemente pois con non me sale ahora o nome, con Baila Cuchillo tamén, ahora me veo. Bueno, pois o armonicista Miguel Duro, o guitarrista Carlos Fuentefría, xente que habitual dos concertos tamén como público, e bueno, pois este proxecto orientado hacia o blues rock americano, non? Con esa armónica de Miguel Duro moi presente. Creo que vai ser unha gozada, un pouquiño que poden escoitar ata a data. Me fai mover o pé e animarme a ir ao seu concerto. E mañá, pois,
xa que estamos metidos en vereda, pois salir de un e ir para o outro. Eles empezarán sobre as 11 da noite, máis ou menos, así que, pois, temos tempo de facer doblete. Sí, a ver se nos dá carreira, porque se acaban, os 10 Kennedys, algún bis votarán. Bueno, ponlle que acaben ás 10:30, bueno, ainda temos aí media horiña máis ou menos para pegar unha carreira e achegarnos, xa digo, ata a sala Filomatic para disfrutar de bad whisky. Bueno, pois van polo paseo marítimo, que é recto, e logo torcen para arriba para a dereita e suben e xa está. En 10 minutiños te salir. Malo será que na Coruña non hai distancias. Eso. Bueno. E bueno, pois xa que arrancamos tan forte, bueno, o sábado e o domingo e o luns, mira, podemos descansar, a verdade. Creo que xa nos estaríamos merecendo un descanso, porque entre Resurrection, Alan Parsons, Nicky Hill, o de mañá venres, dame 2 ou 3 días para repousar un pouco, A verdade que sí, pero despois hai máis ou que? Sí, claro, o martes e o mércores xa temos sarao de novo. Boa, a ver se chegamos. A ver se chegamos. É así para arrincar a semana con alegría, home. Porque o martes temos, si falábamos dos Dead Kennedys, a primeira jornada do punk máis clásico norteamericano, o martes temos na Sala Mardi Gras o regreso, pois casi 20 anos despois, me lembro que os vin, non sei se foi do 2005, 2006, pero por aí debeu ser. Unha banda con nome moi chulo, Guitar Wolf, non? O lobo da guitarra, pero que eles son xaponeses, nipones. Anda. O país do sol naciente. Bueno, quenes son Guitar Wolf? Pois son un power trio de punk rock, hard rock, o lo Motorhead, a todo trapo, que ademais co calor que fai no Mardi Gras agora en verán, o martes eso vai ser unha caldeira, unha olla a presión, pegando botes, vamos, que nos imos deixar ali 5 kilos. Así que... pues viñame ben, Pois a mí tamén, por eso vou, claro. E cando se fala de dieta non se fala destas alternativas que creo que son mellores, non? Más divertidas. Exacto, por suposto que sí. Bueno, pois vai ser unha noite de rock and roll frenético a toda pastilla, diversión asegurada, porque estos japoneses están moi locos. E bueno, pois eso, que non inventan a roda, non serán os mellores instrumentistas do mundo, pero sí saben como facer que o pases ben. Creo que eso é incluso máis importante, non? Así que o martes, pois, Guitar Wolf na Sala Mardi Gras, que non para neste mes de xullo. Descansará en agosto, pero neste mes de xullo ainda ten unha programación normal, con concertos todas as semanas. Bueno, que sí, que vai facer un pouquiño de calor, pero aquí hemos venido a sufrir. A gozar sufriendo ou a sufrir gozando. Tamén. Como vostedes prefiren. Bueno, e remataría cos xaponeses ou non? Non, que dis? Madre mía. Están locos estos romanos ou que? O sea, que ainda temos máis polo horizonte. Ainda temos máis. Mira, o mércores podemos seguir, xa volvemos a empezar a ir collendo carrerilla, non? Pois o mércores voltamos a Santiago, ademais, é que non temos excusa, porque se trata dun concerto gratuito na terraza do Hotel NH, dentro dun ciclo que fan así, levan xa 2 ou 3 veráns, facendo, bueno, pois na terraza dese hotel, xa digo, con acceso gratuito para todo o mundo, ata completar o aforo, tampouco é que sexa moi grande. Bueno, pois, desta volta, este mércores, día 2, temos aos norteamericanos de Schizophonics, un dúo, unha parella, guitarra e batería, la guitarra e la batería, ambos comparten voces, pois unha especie, para ubicalos estilísticamente, pois unha especie de White Stripes en esteroides. Me explico. Sí, blues, rock,
pero tamén contundencia e velocidade. Son como un auténtico cañón. Eu tive a oportunidade de velos na súa primeira anterior visita a Galicia, que fora na sala Clavicémbalo de Lugo, creo que falaramos aquí deles, xa digo, fai 2 anos, así que ahora regresan, e ademais, xa digo, de forma gratuita, é tempraniño, creo que ás 8 da tarde o concerto. E, bueno, pois unha boa iniciativa deste ciclo de concertos gratuitos que, ao meu gusto, o máis fan unha semana. Logo, a semana seguinte, ou xa en agosto, non recordo exactamente a data, creo que está Miriam Swanson, que, bueno, é unha cantante de soul, rockabilly española. Bueno, ela é estranxeira, pero afincada en Cataluña. Bueno, traen cousiñas que paga a pena acercarse a ver, e máis, pois, desta volta non vale a excusa de que é moi caro, que non, porque son de acceso gratuito. Algo que, bueno, é moi común tamén no verán, pero que non sempre pues, son cousas ao noso gusto, non? Bueno, pues mira, xa estamos no mércores, podemos descansar logo un par de días, e o sábado pues temos tamén en Compostela, neste caso no Monte do Gozo, o día 5, pois un mini festival, podemos chamarlo así, dun día, o Gozo Fest, con 4 artistas. Ademais, creo que é un dos carteles máis extraños que vin en bastante tempo, porque temos, en orden de actuación, temos a Pablo Lesuit, que é un cantautor galego, pop rock, un poquinho indie, pero que soa francamente ben. A Imelda May, a cantante irlandesa de rockabilly e blues, tamén con algunhas gotas pop, que xa tocara en Ferrol tamén fai 7-8 anos. Logo, pois unha das bandas de hard rock máis alabadas, loadas, bueno, ven sendo o mismo, alabadas que loadas, vale, deste século, que son os británicos de Darkness, os irmáns Hawkins, o frente, e logo, de cabeza de cartel, pois, Maná. Anda, sí, vaya, Maná, o vaya, sea, vaya mestura, non? Pois sí, por eso digo que é un cartel extraño. Home, eu de todos, pois, non me molesta ver a Maná, os vin no seu día, aínda que sean denostados habitualmente por moitos roqueiros. Eu teño que decir que non é a banda da miña vida, nin moitísimo menos, pero sí me parece unha banda con uns cuantos hits que se poden escoitar perfectamente, que además son moi bons instrumentistas. O seu batería, Alex González, é unha auténtica máquina. De feito, ten unha banda paralela de heavy metal, e bueno, pois é unha banda moi solvente, que xa digo que non é unha banda de rock para todos os públicos, cancións pop tamén, pero bueno, moitísimo mellor do que moitos consideran, ao meu gusto sempre. Unha banda que respeto, que xa vi no seu día, non me disgustaran en absoluto, o sea que xa que están, pois me quedarei a ver a Maná, pois 20 tantos anos despois. Así que, bueno, pois cartel cando menos curioso, que abarca diferentes estilos para unha mesma tarde noite no Monte do Gozo, que seguro que o pasamos ben, claro que sí. Bueno, pois mira, estamos chegando ata o 5 de xullo, pero ao longo do mes hai moitísimas máis cousas, pois tanto na Sala Mardi Gras, pois regresan The Dark, no Coliseo está Alanis Morissette, ao final de mes Lionel Richie, no Mardi Gras tamén Kate Clover, considerada a nova Blondie. Bueno, eu vos convido a que chequedes as programacións de diferentes salas, sobre todo salas, é o que nos dá máis a vida, non? E tamén, porque non, pois os grandes eventos, non? Está a Ar de Bogotá, o infame Miguel Bosé,
Ya empezamos. A ese sí que había que facerlle boicot, a ese sí, pero non polas súas tonterías, que eso é o mellor que fixo en moitísimos anos, e non polo inútil que é, pero bueno, ya sabes, hai que cargar contra alguén. Faltaba a sección de afectados, de damnificados polo temporal, efectivamente. O estabades todos esperando. Que non o negue ninguén, confesade. Eso. Bueno. Que escoitades este programa solo para ver con quen nos metemos. De quen rajamos cada día. Pois hoxe ya tocado o inútil, o lumbreiras, entre comillas, de Miguel Bosé. En fin, unha peniña, ya non digo de artista, porque de artista sempre bueno, chamarlle artista a eso é bueno, como ten os seus seguidores e seguidoras. No, que sí, que me parece moi ben, pero vamos, que ten o mismo talento que non sei, que o árbol que teño enfrente. Bueno, de feito ten máis carisma o árbol, mira tú. Ten cuidado co club de fans, non vai a ser, Bueno, sí. Que hai moitos, aínda. Non sei como, pero aínda ten moitísimos fans. Bueno, pero nos vamos a ir con mal sabor de boca, rajando. Temos que elexir un grupo ou un disco da semana. Con que nos quedamos? Bueno, pues mira, como nesta casa somos así tamén medio hippies, non? Pois nos imos ir con un dos signos do rock deste século, realmente, unha das cancións máis comerciales, máis coñecidas, de The Darkness, I Believe in a Thing Called Love, do seu primeiro disco, que rompiu como un cañón no panorama musical aló polo 2002. Bueno, unha banda que bebe a súa principal influencia é Queen, e non o negan, xa empezando pola voz do seu cantante, de Justin Hawkins. Bueno, pues I Believe in a Thing Called Love tamén é unha proclama de que aquí nesta casa nós, os que suscriben, pois seguimos creendo tamén nesa cousa chamada amor, non? Mira, esa cosa chamada amor tamén era el título dunha película de Peter Bogdanovich. Sí, señor. Unha película de temática musical, ademais, E queremos nesa cosa chamada amor e queremos nesa cosa chamada rock and roll. Exacto. Así que feliz verán a todos. Si Dios quiere y Miguel Bosé lo permite, nos veremos en septiembre. Esperemos que sí. Eso, Miguel Bosé y Pedro Sánchez, porque nunca se sabe. En fin, pois fora coñas. Pasen todos vostedes un excelentísimo verán. Nos vemos nos concertos, se non é inside, outside, indoor ou outdoor, dentro ou fora, pero polo menos que nunca deixemos de rockear. Fernando Tanxencia San Pedro, noso experto que nos dá un poquinho a vida musical, esperamos contar contigo a partir de setembro. Grazas, un saúdo, bo verán. Unha aperta, un placer.